A catástrofe do Prestige. A serie A catástrofe do Prestige, 2 anos despois, producida e emitida por este Centro Territorial de Televisión Española en Galicia, foi galardonada co premio Mestre Mateo a mellor serie de televisión concedido pola Academia Galega do Audiovisual. Esta produción de 7 capítulos competía con 3 obras de ficción no mesmo apartado. Por primeira vez, os gañadores foron elexidos mediante votación polos socios da Academia. A serie sobre Prestige foi emitida por este Centro de Televisión Española no pasado mes de novembro, cando se cumprían 2 anos do seu afundimento. Gracias á Academia do Audiovisual. Boa tarde, con esta boa noticia para esta casa iniciamos o repaso á actualidade dun día no que de novo as estradas poñen o contrapunto tráxico no comezo das vacacións de Semana Santa. Nesta fin de semana rexistráronse numerosos accidentes de tráfico nas estradas galegas co triste balanzo de 4 mozos mortos. 2 faleceron esta madrugada en Salceda de Caselas, Pontevedra. As propostas do goberno galego feitas no retiro de San Estevo de Ribas de Sil para os próximos anos non son creíbles para socialistas e nacionalistas que as califican de propaganda electoral. Coa chegada da chuvia apagáronse os incendios forestais que nos últimos días asolaron os montes do interior de Galicia. Ourense foi a provincia máis castigada. As procesións de Semana Santa se comenzaron nas localidades do norte de Galicia, onde esta festividade ten maior tradición e constitúe un atractivo turístico nestas datas. A catástrofe do Prestige, 2 anos despois, serie producida por este Centro Territorial, triunfa na entrega dos premios Mestre Mateo como a mellor serie de televisión. Na entrega das estatuatiñas da Academia do Audiovisual Galego, outra das triunfadoras da noite foi o ano da Carracha, que acadou 8 premios, entre eles a mellor película, director e actor protagonista. O Mestre Mateo ao mellor serie de televisión e voulle por misterio. Home, isto está moi ben. A catástrofe do Prestige, 2 anos despois. Televisión SACT Galicia. Gracias a todos e gracias porque neste caso concreto creo que é a primeira vez que a Academia concede este premio votando todos os seus socios. Por lo tanto, foi un premio, como a todos, tremendamente democrático. Ojalá non teñamos, ojalá a Televisión Española en Galicia non teña que volver a facer ningunha serie documental sobre unha catástrofe como esta do Prestige. Eso sería síntoma, sería un sinal de que as nosas costas están a salvo de traxedias como a que vivimos hai algo máis de 2 anos. Estes eran os momentos no que a serie A catástrofe do Prestige, 2 anos despois, producida e emitida por este Centro Territorial de Televisión Española, recibía o premio á mellor serie de televisión. O sector audiovisual galego celebraba en Vigo a gala de entrega dos premios conducida por Moncho Borrajo, o máis puro estilo do musical cabaret do Moulin Rouge parisino. O ano da Carracha foi a gran triunfadora con 8 premios, a mellor longametraxe, o mellor director e actor protagonista, entre outros. Nas producións para a pequena pantalla, con C de Cultura, levouse o galardón ao mellor programa, a mellor comunicadora e a mellor realización. O premio Chano Piñeiro concedeuselle ao propio Chano. A Academia Galega do Audiovisual rendeulle así unha homenaxe no mesmo día no que se cumpre o 10º cabo dano.